Non digas Nova York. O correcto é dicir Nova York. Tradúcese Nova, pero manténse York, con Y e con K. Pasa igual con Nova Orleans ou os estados de Nova Jersey, Nova Hampshire ou Novo México. E xa que estamos nos Estados Unidos, repasamos outros topónimos dalí. En galego dicimos Os Ángeles, e non Los Ángeles nin Os Anxos. O resto dos nomes das cidades son igual que nos Estados Unidos. En canto aos estados, temos Carolina do Norte e Carolina do Sur, Dakota do Norte e Dakota do Sur, Virxinia e Virxinia Occidental, Louisiana e Pensilvania, podemos escribir a galega tamén. Hawái escríbese con V dobre e non leva acento por ser aguda terminada en ditongo decrecente. Ah, e dice Xeorxia e non Georgia. Xeorxia tanto é o estado dos Estados Unidos como a un país do Cáucaso. Digo cho eu.